levamos visto durante máis de 15 anos que levamos nós tocando, xa está máis cerca de 20 que de 15. Levamos visto facerse e desfacerse, pero centos e centos de grupos, pero, o sea, en pouquiño tempo, quero dicir. Non sei se temos algún mérito, pues, un deles debe ser ese. Pues, aguantar tanto tempo casi os mismos. Despois hai moitos grupos que cando empezan a funcionar é cando se vai todo ao carallo, non sei, cambiarán de actitud ou non sei o que pasa. Será o vapor da fama. Debe ser, irmán. Eu realmente o que creo é que é normal na situación na que estábamos, non sabes? Na que o rock en Galicia non tiña nin espacios, nin tiña sitios para vivir, nin para vender, nin público case. É normal que houbera ese ruxe de grupo que se fai, que se desfai, que se monta, que se volva a desmontar, porque realmente canta xente estaba facendo rock en Galicia, digo personas, 100, 200, non sei. Entón, é normal, porque a xente acaba tocando con quen coincide. Ao mellor non é o estilo que lle mola realmente. É moi difícil encontrar a xente que se adapte, que é igual e todo isto.